Aguiño tamén homenaxeou a Virxe do Carme nunha multitudinaria procesión marítima. A Conselleira do Mar tamén estivo ali e destacou o traballo do sector no Día da Patroa dos Mariñeiros. O 16 de xullo é o día por excelencia do mar. Diferentes puntos da comarca homenaxearon a Virxe do Carme, patroa dos mariñeiros, aínda que un dos lugares onde máis persoas sumaron os actos foi Aguiño. A parroquia ribeirense celebrou a xornada central das súas festas parroquiais por todo o alto. Estaba todo preparado e a misa na honra da Virxe do Carme abriu os actos programados para o día. A igrexa parroquial encheuse de fieis, mariñeiros e representantes do Concello de Ribeira para homenaxear a patroa dos mariñeiros. A xornada foi festivo local no municipio e foi moi emotiva en Aguiño. A misa rematou preto da 1 da tarde e deu paso á procesión terrestre cara ao porto aguiñense. A comitiva continuou no mar e a Virxe estivo en todo momento moi arroupada por veciños e visitantes. Os catamaráns encheronse para acompañar a Virxe do Carme na súa travesía cara a Forcadiña, lugar no que se realizou a ofrenda floral da man da Conselleira do Mar, do patrón maior de Aguiño e da alcaldesa de Ribeira. A patroa dos mariñeiros estivo acompañada no mar por decenas de embarcacións que foron navegando nesta homenaxe aos traballadores falecidos e á propia Virxe. A Conselleira do Mar, Marta Villaverde, asistiu a esta celebración tan destacada para o sector. Estivo acompañada pola alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, e polos patróns maiores de Aguiño de Ribeira, José Antonio Santamaría e José Antonio Pérez. Villaverde destacou o carácter estratégico do sector pesqueiro, motor económico de Galicia, e recoñeceu a todos os profesionais polo seu labor e por situar a comunidade como un referente internacional. A titular do Mar afirmou que a mellor forma de homenaxear o colectivo é traballar para garantir a viabilidade e o futuro do sector. Celebráronse diferentes actos ao longo de toda a comarca. Cabo de Cruz viviu tamén o día grande das súas festas parroquiais, sendo tamén festivo local en Boiro. Noia e Rianxo renderon tributo á Estrela do Mar e aos mariñeiros falecidos nunha xornada chea de emocións e recoñecementos.